Benvidos e benvidas ao noso proxecto, o Cine Cornide. Esta maqueta interactiva nace como unha homenaxe ao antigo Cine París da Coruña, un dos cines máis coñecidos e queridos da cidade durante boa parte do século XX. Durante décadas, o Cine París foi un lugar de encontro para familias e amizades. As súas salas recibiron miles de espectadores que acudían para gozar das películas máis destacadas de cada época. A súa presenza converteuno nun referente cultural da cidade. Co noso proxecto quixemos recuperar parte deste legado e reinterpretalo utilizando materiais sinxelos, creatividade e tecnoloxía educativa baseada en microbit. Ao comparar as fotografías do antigo Cine París coa nosa maqueta, podemos apreciar diferentes elementos inspirados no edificio orixinal. A fachada principal mantén unha composición semellante, cun corpo central destacado e unha zona superior con ventás. O letreiro principal tamén ocupa unha posición protagonista. Na nosa versión aparece o nome de Cine Cornide, cun homenaxe ao noso centro educativo. Aínda que se trata dunha interpretación adaptada ás dimensións dunha maqueta escolar, procuramos conservar a esencia estética e o carácter do edificio histórico. A estrutura principal foi construída utilizando cartón reciclado. Para recrear o aspecto exterior, cubrimos as paredes cun papel decorativo efecto pedra. As ventás realizáronse con cartolina e papel. Os elementos decorativos foron elaborados combinando materiais diversos como a plastilina, impresión 3D, plotter, cortadora láser e compoñentes electrónicos. Este proxecto permitiunos traballar a reutilización de materiais e a creatividade ao mesmo tempo que aprendíamos tecnoloxía. Na zona da billeteira podemos observar a imaxe do rato, a nosa mascota da biblioteca. Este elemento non é só decorativo. Ao chegarnos a él, un sensor da proximidade detecta a presenza dunha persoa e envía unha sinal á placa microbit, situada no hall de entrada. A programación realizada polo alumnado fai que a microbit active un servomotor que abre automáticamente a porta mediante un xiro de 90 graus. A mesma placa microbit controla unha tira LED instalada ao longo da alfombra vermella da sala. Cando o sensor de luz detecta a escuridade, os LEDs encéndense automáticamente iluminando o acceso ás butacas e creando unha atmosfera semellante ao dun cine real. Na parte superior da fachada instalamos outra placa microbit conectada a unha segunda tira LED que dá luz ao letreiro luminoso do Cine Cornide. Mediante a programación conseguimos que as luces se acendan e apaguen de forma alterna, destacando o nome do Cine Cornide e facendo a fachada máis atractiva. Na parte superior da sala de proxección colocamos unha terceira placa microbit conectada a un motor que acciona un pequeno ventilador. A placa monitoriza constantemente a temperatura. Cando esta supera o límite programado, o ventilador actívase automáticamente grazas á programación realizada polo alumnado de quinto e sexto de primaria. No interior da sala de proxeccións atopamos unha cámara de proxección realizada coa impresora 3D. As butacas foron construídas manualmente en cartón polo alumnado e pintadas en cor vermella. Ademais, incorporamos unha fila especial de butacas VIP tamén impresas en 3D. A pantalla reproduce a estética dos cines clásicos mediante un escenario decorado con cortinas vermellas e douradas. As paredes interiores están decoradas con siluetas de personaxes históricos do cine, como King Kong, Mary Poppins, Charles Chaplin, Marilyn ou Tarzán. No exterior do edificio colocamos carteis de películas elaborados polo alumnado, convertendo a fachada nun espazo de exposición artística, como, por exemplo, Megalodón e o 101 Dálmatas. Na beirarrúa que rodea o edificio podemos ver numerosos personaxes modelados en plastilina. Cada figura foi creada manualmente polo alumnado e representa as persoas que esperan para entrar na sala de cine. No seu interior tamén hai personaxes de Playmobil.
O Cine Cornide é moito máis ca unha maqueta. É un proxecto interdisciplinar que combina historia local, educación artística, deseño, impresión 3D, programación e robótica. É o resultado final do proxecto documental integrado Luces, Cámara, Acción, desenvolvido ao longo deste curso e no que participaron persoas con distintas profesións dentro do cine. Grazas ao seminario de formación no que participou parte do profesorado do centro, puidemos traballar e empregar as placas microbit co alumnado, conseguindo crear un edificio interactivo capaz de responder á presenza das persoas, ás condicións de luz e aos cambios de temperatura. Con este traballo tamén quixemos lembrar a importancia do antigo Cine París na memoria. Moitas gracias pola vosa atención e por acompañarnos nesta viaxe polo mundo do cine.